a todos e a todas. Vamos a dar comezo a sesión plenaria. Antes de nada, de comentar o primeiro punto, vamos a ler unha declaración institucional que é deste ano 2025 e como estamos no pleno de xaneiro, pois teñen a vostedes aí diante, vamos a ler. Proposta de declaración institucional en apoio da proclamación do 2025 como Ano Castelao, con motivo da conmemoración do 75 aniversario do seu pasamento. O pobo galego é creador colectivo de dúas das nosas máis salientes singularidades, a paisaxe de Galicia, a lingua e a cultura galegas. Xa que logo, entre o 1220 e 1240, documentase a aparición da creación oral dos primeiros compositores galegos e nos destacamos a Bernal de Bonaval, iniciábase daquela unha tradición literaria e musical culta en galego que con interrupcións terá continuidade ata os nosos días. Nesa tradición cultural colectiva destacan algunhas persoas que sobresaen polo seu xénero. Senilidade máis. Dentro desa constelación de eximios creadores galegos insídense Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, a quen lle deron a vida en 1886 en Rianxo. El enfrontouse cos límites da realidade e tentou comprendela e trasladala tanto á arte e á escrita para logo transformala e perfeccionala acrecentando o noso ben común. Xa en vida se lle recoñeceu o seu enxeño en distintas manifestacións artísticas, na arte gráfica, no humorístico de Cousas da Vida, que amosou desde 1914 na pintura. Premio na Exposición de Belas Artes en Madrid en 1915 e tamén amosou na literatura. Castelao conxugou o debuxo e o texto coa creación do microrelato, que ele denomina Cousa. Asemade, converteuse nun eximio narrador. A edición en 1926 dos relatos titulado Cousas e ilustrado por el mesmo conságrano na arte literaria. Persoeiro polifacético, sempre tentou conectar co pobo, por iso sentiu a voz desas xentes, debuxou para elas, escribiu para elas e deulles dignidade ao trasladar os seus rostros e pensamentos na serie de humor Cousas da Vida, na prensa. Eses miles de debuxos son a galería de personaxes populares máis grande da arte galega. Eses lectores, esas xentes identificáronse con eses debuxos e co que dicían, sendo amplamente comentados e celebrados. Por iso gozou de grande estima e popularidade na sociedade galega do seu tempo. Son as cousas da vida por Castelao, dicían. A súa convicción de demócrata obrigouno a darlle participación aos excluídos da loita política e do poder desde a restauración e na dictadura de Primo de Rivera. Como republicano, federalista e galeguista, por coherencia ética, loitará por unha España confederal na que Galicia poida despregar as súas potencialidades. Ese compromiso converteuno no deputado do galeguismo nas Cortes Constituíntes da Segunda República, entregándose de cheo ao proxecto colectivo e político da conquista dun Estatuto de Autonomía para Galicia, un logro que o pobo galego conquistaría o 28 de xullo de 1936, pero que resultou tráxicamente interrompido polas armas dos intolerantes. Castelao puxo a súa arte e a súa voz ao servizo do Goberno da República e os seus 3 álbuns de guerra converteron nun dos artistas máis admirado e reproducido na prensa internacional. Eses debuxos foron amosados ao mundo en reproduccións e logo expostos en Moscova, en Nova York, na Habana, en Montevideo e en Buenos Aires. Con todo, o principal obxectivo de Castelao continuará a ser a tramitación e aprobación polas Cortes do Estado de Autonomía interrompido en 1936. Para defender os dereitos de Galicia, este galego universal e solidario publicará no exilio en 1944 o ensaio político Sempre en Galiza, do que este ano se celebra o 90 aniversario, sendo o Parlamento de Galicia editor
dunha das súas máis interesantes edicións e creará o Consello de Galiza e, finalmente, conseguirá o 9 de novembro de 1945 que nas Cortes celebradas en México se aprobe este Estatuto Galego. A grandeza e xenerosidade de Castelao xa lle foi recoñecida, en parte, en vida. O seu enterro en 1950 en Bos Aires, no exilio, foi unha apoteótica manifestación de loita. Cada ano o seu pasamento era conmemorado publicamente na emigración e clandestinamente en Galicia. Coa súa morte, Alfonso Rodríguez Castelao alcanzou definitivamente a categoría de mito, sendo lido, citado, cantado e musicado xeración tras xeración. Aos poucos foi asomando en Galicia na ditadura a súa obra e a súa actitude ética exemplar. Dedicóuselle o segundo ano da Vía das Letras Galegas en 1964. Amosouse en Galicia só unha parte de Castelao, o mesmo que na celebración dos 25 anos da súa morte en 1975. A democracia outorgoulle a Galicia un estatuto de autonomía e o pobo puido elixir o primeiro Parlamento de Galicia e un goberno propio. Ese mesmo Parlamento decidiu por unanimidade retomar os restos de Castelao para ser enterrado no Panteón de Galegas e Galegos Ilustres en Santo Domingos de Bonaval, o 28 de xulio de 1984. Ese mesmo ano, a Xunta de Galicia acordou crear as medallas Castelao para recoñecer as personalidades e institucións que teñen destacado en distintos ámbitos sociais. Volveu ser homenaxeado en 2000, con motivo dos 50 anos do seu pasamento. De xeito, dende a súa morte, o nome de Castelao, os seus textos, os seus debuxos son celebrados dun xeito ou outro por uns e por outros e continúan e sempre continuarán esas homenaxes. Castelao reconvócanos sempre e únenos a todos. Ele é dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todos os galegos e galegas. Por iso, o pobo galego otorgoulle a súa máxima estima e escolleu a él como un dos seus símbolos. Por iso, a Corporación Municipal, cando se van a cumprir os 75 anos do seu pasamento, é cando xa leva 40 anos repousando na súa terra, como recoñecemento e mostra de gratitude do pobo galego, acorda amosar o seu apoio e declaración deste 2025 como Ano Castelao. Non sei se... No. A ver, o único que eu teño que decir é que é un orgullo para Galicia ter unha persona como Castelao, non só Castelao, Rosalía, Meira Vilas, xente que levaron o galego por onde foron. No caso de Castelao, tuvo a mala sorte de ter que emigrar, de ter que facer a súa obra fora de Galicia, pero sempre pensando en Galicia, e para min non se entende Galicia sin Castelao. Eu creo que Galicia debe moito a xente como Castelao, como Rosalía, como... A tantos outros. Nos, tal cual está relatado iso, imos desmarcar, porque consideramos que non se fai mención á vida política de Castelao, que foi o que marcou toda a vida e todas as súas obras e todos os seus textos. Castelao era nacionalista e considerado para moitos de nós un mito, un home a seguir, un exemplo de identificación da terra, etc. Nos temos algunhas persoas con Castelao como mitos e como xente a seguir, e outros teñen, por exemplo, a franquistas dos cales el foi expulsado da súa terra como a seguir. Podemos poñer un gran exemplo como é Fraga. Dito isto, non son cousas que inventei eu, que Castelao é un político nacionalista e que a súa obra trata sobre o nacionalismo galego a todo. E todas as súas viñetas en cousas teñen que ver ca Galiza, actualmente na Galiza. E máis, a súa dona, Virxinia Pereira, dixo e deixou escrito que toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, etc., son esencialmente política.
nesta declaración institucional non vexo que se nome ao Castelao político. Díxese de caer que Castelao foi membro do Consello Político de Galego no exterior, tampouco se fai mención a que sexa o primeiro presidente da Edade Moderna de Galiza, porque nós ímonos desmarcar. E Castelao, por recalcar que de todos e todos que levan Galiza no corazón, menos dos fascistas e menos dos seus herdeiros. Castelao é de todas e todos, menos dos que atacan a Galiza, a súa lingua e a súa xente, ao cal el amou. Castelao de todos e de todas, menos os que deturpan as súas ideas e legado político, como se fixo dentro do franquismo, porque todos sabemos que cando morreu Castelao no exilio, dentro do franquismo, mandaron orden ás publicacións para que, se daban unha noticia da morte de Castelao, que se fixera unha pequena columna, se tiña que levar unha foto, que fora unha foto non de alguna das súas obras, ou algo, pero que non fora nada político. Xa estamos deturpando dende ese tempo a Castelao, co cal nós ímonos a desmarcar, porque consideramos que Castelao foi moito máis do que aquí se fala de como escritor e como un gran pintor, etc. Simplemente decir que esta declaración vamos a manter, si con ustedes, se non é, además creo que vamos a apoiar. Que non fala de política, mentira. Que non fala de que ele estuvo unha significación na Segunda República, cando foi para fora, cando voltou aquí, acabo de decir, que é de todos e todas os galegos, de todos os reconhecimentos que se fixeron, e hai épocas que condenamos e que, personalmente, e máis, é que xa non estamos nela, e que vexo que hai xente que a quere resucitar, pois a por ela. E tampouco pode ser, Castelao non é de ninguén, é de todos. Vale, Castelao non é de ninguén, o mismo que se intenta facer ca lingua, e a veces sí que me pon dos nervos, porque a min que me alumiñou de pequena fixo en galego. Me falaron na miña casa meus avós, porque se me pongo a pel de galiña sempre con galego e non vou permitir que ninguén se apodere desa lingua. Xente que o mellor que agora está dicindo todas esas cosas que di vostede, é que na miña clase eu cruzaba os dedos por debaixo da mesa porque unha rapaza de Lousame, cando se lle escapaba o seseo ajeada, se reían dela. E iso non se me olvida nunca. E que agora xa o pasei e me levo ben con eles outra vez, que todo o mundo pode cambiar, pero non se pode ser cruel. E non se pode ser tan incongruente. Pasamos deso a outra cousa. E moitas máis cousas, pero eu non quero entrar aí, eu quero entrar en algo agradable, que este vai ser o ano de Castelao, o ano 25, e que todos, bueno, algúns estamos de acordo neso, vale? E que nos gustan todos os Castelaos, aquel que había, o que hai hoxe na memoria de todos, en que este no seu panteón familiar, de galegos ilustres, en que homenaxeemos en Rianxo todos os anos, en que leamos as súas obras algúns desde sempre e os debuxos que teñan na súa casa, e que lle guste o que pon aí, calquera de nós, que supoño que todos os coñecemos. O cual, esta declaración institucional unha manter e non apoia un grupo, mala sorte. Os demais estamos en fase, non? Vale. Vamos ao primeiro punto da orde do día. A aprobación se procede das seguintes actas. Bueno, da acta do 29 de 11 de 2024, ten unha sola nota. Supoño que xa a terán aí e vamos ao acordo de aprobación da acta, que é a acta anterior, con esa anterior. Votos a favor? O segundo punto de aprobación se procede do seguinte dictame, que é a ratificación da resolución da alcaldía da solicitude do POS adicional 1/2025, que é o gasto social extraordinario. Na documentación que puderon ter acceso, vese que é para o SA, vese e a cantidade que vai, que son 57.000 e algo. Tamén está... Sí, non sei que tiene esta documentación aquí. Son 57.303,22. O segundo punto de acordo é comprometerse a facer constar a colaboración da Diputación da Coruña en toda a información impresa. Terceiro, é audiovisual, sempre fixemos. E terceiro, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado con tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Cuarto, deste decreto darase conta o vindeiro, bueno,
Estamos ahora nesa pena, ¿no? E hai que remitir o certificado desta ratificación á Excelentísima Diputación da Coruña para continuar coa tramitación do POS Plus 2025. Votos a favor deste acordo? Non, iso. Pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación se procede do ditame da moción conxunta sobre o apoio á lingua galega. E as mocións van a se defender no a comisión. O Pleno do Concello de Lousame, ao abeiro do disposto no artigo 97 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das Entidades Locais, presenta para o seu debate e posterior aprobación se procede a seguinte moción sobre o apoio á lingua galega. As corporacións locais teñen un papel decisivo na promoción e normalización do uso do galego. En exercicio das súas competencias poden e deben desenvolver accións encamiñadas a implicar o conxunto da sociedade no proceso da normalización lingüística. Por seren as administracións máis próximas á cidadanía, son moi apropiadas para desenvolveren accións encamiñadas á implicación cidadá, á dinamización, á recuperación social e ao incremento do uso e prestixio do idioma propio e oficial de Galicia nos distintos ámbitos e sectores sociais. Alén disto, débese traballar xunto con outras entidades e administracións a prol da colaboración e das accións conxuntas, en resposta á necesidade de establecer unha dinámica de traballo coa que sumar esforzos e aproveitar sinerxias no labor común de protexer e promover a lingua propia de Galicia. O noso idioma atópase ante unha situación na que teñen moito que ver os novos hábitos de vida, de comunicación, especialmente entre as xeracións máis novas ou as recentes dinámicas demográficas. É importante non perder os avances logrados nas últimas décadas en diferentes eidos. A raíz disto, deixando de lado todo aquilo que separe ideolóxicamente as distintas forzas políticas e centrándose no elemento de unión de todos os galegos e galegas, é necesario seguir traballando, reforzando e mellorando a defensa e uso do galego na administración, na xustiza, nos medios de comunicación, na programación infantil e nas actividades comerciais e económicas. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comenzando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. Por todo exposto, o Pleno do Concello de Lousame presenta así a seguinte moción para adoptar os seguintes acordos. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculable valor e no seu dereito inalienable de ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. O Pleno do Concello de Lousame insta aos diferentes axentes sociais implicados na normalización lingüística a acadar un gran acordo entre todas as forzas con representación parlamentaria, para lograr así un gran pacto social de impulso do uso do galego. Darlle traslado deste acordo á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia e aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia. Temos unha emenda, como quedamos outro día na comisión, que iba a presentarse con a secretaria para comentarle, porque non tiña teléfono no seu. Despois de consultalo ca miña asamblea, si que queren que conste o de a décima plataforma que queremos galego, entonces teremos esa emenda. Nada, vamos a presentar, nada, paso de escorre. A emenda o que di é o Pleno do Concello acorda de esta plataforma que queremos galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso povo, o galego, de defensa e afirmacións dos usos públicos de dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma non goza ainda da presencia desexada, que en coherencia con esta decisión o Concello apoiará activamente as iniciativas asociativas desde esta plataforma. Nos queremos que se inclúa isto, falando privadamente cos nosos compañeiros. Quería dicir que non só hai partidos políticos nesta plataforma. Se falamos xa desta comarca, hai moitísima xente adherida a título individual, hai moitísima xente de Lousame adherida. Outro día na fundación
Asamblea de Cremos Galego a nivel da comarca. Bueno, aí falouse da xente, e había bastante xente de Lousame. Hai xente, hai concellos de toda Galiza, hai grupos políticos de todas as cores adheridos a esta plataforma. Entón non debemos que exista unha plataforma pública que non está manexada por un partido político nin nada, que está manexada por persoas, cidadáns normais, que non ten nada que ver con política. E gustaríanos que se situara ben desto, xa que hai articulado unha plataforma para intentar mellorar e conseguir a anunciación lingüística do galego plena, pois gustaríanos que estuvara. Bueno, vou contestar eu, porque xa que fomos o que presentamos esta emenda, o dictaminamos o outro día, cando vostede votou a favor desta declaración. A emenda que vostede presenta vai ser rexeitada, evidentemente, porque esta moción, xa o dixo un outro día, era cunha idea de facer unha moción absolutamente apolítica, e centrándose solamente no galego, separando ideolóxicamente todos os elementos que nos poden diferenciar. Entonces, é unha plataforma que pode ter moitas persoas adheridas, pero é unha plataforma que ten unha ideoloxía política detrás, diga vostede o que diga. É unha plataforma que cando convoca unha manifestación hai máis bandeiras esteladas que casi en Cataluña. Entonces, non me veña ahora aquí a decir que a plataforma Queremos Galego é unha plataforma neutra. Ten a súa ideoloxía e é normal, non pasa nada. Pero a mí o que me dá pena nesto é que temos aquí unha moción que creo que o PSOE o outro día polo menos dixo que iban a apoiar, que lle parecía ben, vostede mismo dixo outro día que non tiña nada de malo, non había nada na moción que lle parecera mal, e ora, porque nos empeñamos en que metemos aquí, temos que meter a cuña da idea política, os imos perder de facer unha declaración conxunta. Repito, eu, así como no seu día, lle agradecín a todos os grupos no pleno pasado, cando foi da violencia de xénero, que deixáramos a política de lado e nos puxéramos de acordo, o dixo outro día na comisión aquí, agradeciño polo mismo feito. Pero, bueno, se agora queremos volver a meter a política, pois nada, que retirarei ese agradecemento, que quere que lle diga? Non se vai aceptar eso, porque queremos facer unha declaración conxunta sen ideoloxía política. E esa plataforma ten ideoloxía política, por lo cal temos que rexeitar. Quero recordar simplemente, recordar a todos que se querías ir a declarar ao xulgado non o podías facer no noso idioma. Se pode facer se unha persona o pide e sin pedirlo, porque moito xa fan sin pedirlo, porque iso cambiou e se sabe, non vou a facer, pero usted xa sabe polo que eu estou dicindo. Autoescuelas non había libros en galego e a persona que leva política lingüística e moitísimas cousas máis, pero nesa moción tamén pon que hai uns cambios sociais pendentes e mira que nos coles se traballan, que nos concellos procuramos todos os escritos que saen daqui, excepto aqueles que nos pide o Ministerio que os traduzcamos, os demais os editamos todos en galego e todo o personal do concello. Como temos persoas que, bueno, que non temos normalizador lingüístico ahora mismo aquí, non, pero poden mirar todos os escritos e salen normalizados. No momento que topen algún que non sale normalizado, díganlo para poñer, pero de momento non. Todos os traballadores se implican, todos, dende o primeiro ata o último. E logo hai xente que a mellor pois necesita outro. Demos cursos de celgas, pero ahora xa a maioría da xente xa os ten, xa ten unha titulación reglada, uns non a ESO e outro despois no bacharelato, e todos disminúen tamén as persoas interesadas. Sempre que as hai, intentamos facilitar que se o Lousame non pode haber porque non temos suficientes persoas, os diriximos a onde o pode facer. Que temos que avanzar máis? Si, se me discuteu, cada vez hai tamén máis eu escoito música na radio, e Radio Galega Música, cada vez ten máis cancións en galego, cada vez máis. E o mellor é que temos que escoitar máis a Radio Galega. Música tamén, e entonces hai moitos temas que non son galegos, pero cada vez hai máis en galego.
pode che gustar o gusto musical, pode che gustar máis ou menos, pero eu sempre me alegro de escoitar así adaptacións e creacións. Bueno, pois eso ten que ir avanzando, pero solamente se pode conseguir con que haxa nas familias, na sociedade, ese pulso. É que non é solamente se perde a lingua, é que eu noto na xente da miña xeración cara abaixo que o que é esencial, que é a nosa lingua e a nosa filosofía que a temos propia, non entendemos daqui a nosa retranca, e a veces a algún amigo lle digo, non sabe o que lle, eu non me estou metendo con el, e estou utilizando a retranca, se perdeu a filosofía galega e se perde, pois, deberamos de loitar contra ela nas casas, hai que utilizar os refráns, non son de vellos, son sabiduría pura, e que cantos máis anos vas cumplindo, uns temos máis que os que teñen outros, pois vas entendendo incluso ditos toías que non sabías por que se decían, e ora compréndenos. Todo iso temos que velar porque se cumpla, e temos que transmitilos na familia. Eu porque me acordo deso? Porque yo oín ao meu avó, porque yo oín a meus avós, pero sobre todo o meu avó, que era máis de refráns, miña nai, e todas as miñas irmáns, sobre todo dúas, os temos aí, porque tens máis memoria ou menos. E iso solamente se arregla transmitindo aos rapaces, sin que non é cousa de vellos, é que dicir que son os refráns, como os ditos de Castelao que están nas imaxenes, pois teñen, se os lees, moitísima xente non nos entende, pero os que temos conservamos esa filosofía cultural de Galicia, sí que os entendemos. Entón, animamos a todos a que na área de influencia que teñan nas súas familias e tal, pois que cultiven eso para que a globalización, o dixen desde o principio, ten cousas maravillosas, pero tamén ten esa, que a globalización de comunicación, a globalización de pensamento, e que contra eso sí que hai que... A palabra violenta non me gusta. Hai que facer algo, e nas nosas áreas de influencia, intentalo. Eu recordo que tamén teño algún netiño agora pequeno fora da casa, regalamos contos nese idioma, non vale solamente traducir, porque hai cousas que é moi pequeno, non pode, pero polo menos que vai acostumbrando o oído a nova lingua. E na casa, ainda tendo xente que non é daqui, queren que aprenda esa lingua. Entón, se todos o fixéramos o mismo, pois é mellor. E fíjate, podes ter fillos que botan anos ali, a persona que lle dedicamos o ano pasado, o xa falamos, o de fillo predilecto, eu iba con compañeiros a visitar esa cidade que era Sevilla, e el sempre se dirixía a todas esas persoas no seu idioma, nunca o olvidou, que lle cambiou un pouco a fonética, sí, pero non se notaba eu, porque o conocía antes, que os meus fillos falan, por suposto, viven ali, non van a falar nun idioma que non entenden, non o traballo, pero en galego, con todos os amigos que van ali, en galego comigo, ningún problema. É dicir que se pode, pero hai que facer un traballo de fondo. E que a veces non se vai, e se perde absolutamente. Chega hasta ter que lles dá reparo expresarse nesa lingua porque non a falan nunca e non a teñen. E a parte, a lingua é de todos. E eu incluso a nivel particular podo estar nesa plataforma, non está, pero que creo que a moción de hoxe conxunta non iba deso. Perdón por estenderme, non tens nada. Pasamos a... Que é unha plataforma de ideoloxía marcada política, porque hai bandeiras esteladas, onde se unha manifestación irei camiñar a bandeira, pero hai outros compañeros que poden pertencer a esta corporación ou non, que son de outros grupos políticos, que van a esa manifestación tamén, e non van con unha estelada, e creo que son ideolóxicamente antagonistas a min. Aí hai xente a título persoal, hai partidos políticos, hai asociacións culturais, o Estado venega? Sí, claro que está o Bloque Nacionalista Galego, porque o Bloque Nacionalista Galego sempre está ao lado do povo. Pero mira, dentro desta plataforma hai diversas entidades políticas, como pode ser Suma Galiza, como pode ser o PSOE, como pode ser o BNG, como pode ser os socialistas de Santiago de Compostela, que tamén están,
Pero hai outras asociacións como Xérmelos, a Asociación Patrimonial de Xinzo, xa da Sociedade Cooperativa Galega, a Asociación Vecinal Pontepedriña, Trécolo Teatro, Teatro Iriño, Sociedade Cultural Recreativa de Bergantiños,